O alcalde Adolfo Muiños presentou esta mañá o campamento de verán organizado polo Concello. A actividade, que se desenvolverá dende o 1 de xullo ao 26 de agosto, prevé unha participación de 225 rapaces, de idades comprendidas entre os 4 e os 11 anos. Recuperamos de algún xeito o bo tono de asistencia que tiñamos pois, antes da pandemia. Non? Así temos uns campamentos que este ano van contar con aproximadamente 225 rapaces, serán dos grandes campamentos urbanos que se fan na contorna. Dura ademais prácticamente os 2 meses de verán, e xa digo, hai para participar entre rapazas e rapazas de 14 e 11 anos, pois aproximadamente 225. Decidimos pois, tamén ampliálo para acoller a todos, que non haxa ningún proceso de selección. Das 200 plazas iniciais pasamos a 225, como estaba previsto tamén nas propias bases de execución da contratación. A actividade desenvolverase en 3 espazos diferenciados, nas instalacións do Pazo de Rianxiño, no Colexio Brea Segade de Taragoña e tamén no Colexio Ana María Diéguez de Asados. Dun tempo esta parte tamén complementas o campamento urbano con 2 elementos que creo que son moi importantes. Un é o carácter descentralizado, estáse facendo en 3 centros, o Pazo de Rianxiño, o Colexio Brea Segade e o Colexio Ana María Diéguez. Unha das novidades é que volverá a ofertarse para aquelas familias que o precisen o servizo de Plan Madruga. Buscando conciliación familiar, incorpórase a figura do Plan Madruga para rapaces e rapazas que desexen ampliar o que sería o horario habitual de 10 a 2 do campamento, pois prolongalo para tamén que poidan acoller o almorzo e realizalo ali aproximadamente con carácter previo á actividade. Outra das novidades será tamén a romaría final do campamento, que terá lugar o sábado 27 de agosto, dende as 12 da mañá, con actividades, hinchables e xogos para os nenos, e tamén actuacións musicais a cargo de Che Orquesta Pantasma e Uxía Lambone a Banda Molona, ou de Maxia con Martín Camiña.